e que despois de celebrar o Consello de Administración da Xunta Xeral de Accionistas da empresa Meixa o pasado día 7 de outubro, estamos a ver como medio de comunicación os veciños dos concellos de Trives e Manzaneda, diferentes tipos de asociacións e a comarca e a provincia en xeral non están suficientemente informados das decisións ali adoptadas, mostrando o seu grau de preocupación, porque convocamos a actual roda de prensa para ler o comunicado onde se tratan os diferentes puntos e medidas que ali se adotaron. Agora mesmo, a día de hoxe, os graves problemas económicos polo que atravesa a Meixa, que é a sociedade xestora da estación de montaña Coeza Manzaneda, están a empuxala hacia un punto de non retorno que abocará o seu peche inmediato se non se toman as medidas oportunas canto antes para evitar. Estamos a falar da única estación de esquí que existe en toda a comunidade galega e non podemos olvidar a importancia que a estación de montaña ten para as comarcas de Trives, Caldelas, Valdeorras e para o resto da provincia de Ourense. Estamos a falar de máis de 50 postos de traballo directos e máis de 200 indirectos dependendo da temporada de nieve. Estamos a falar das comarcas máis envellecidas, cun paupérrimo índice de natalidade, que a inversión máis pequena neste último exercicio presupuestario da Xunta de Galicia. No anterior exercicio, as perdas da estación de montaña ascenderon a 241.000 euros, aproximadamente, das cales a Xunta de Galicia puxo a parte, comprometéndonos os concellos a poñer a nosa correspondente a primeiro do ano 2012, isto é algo inédito, posto que desde a apertura da estación os concellos nunca puxeron nada, agasen algunha ampliación de capital. E postulándose Nova Caixa Galicia en contra de pôr a súa contía económica correspondente. No último Consello de Administración de Meixa, anunciouse que as perdas, a día de hoxe, no ano 2011, ascenden a uns 400.000 euros, e que poderán incrementarse bastante ao ter que vernos forzados ao peche do bungalós e a piscina climatizada por non cumplir os requisitos mínimos para garantir a súa salubridade e a norma de seguridade. Tamén se presentou un plan de viabilidade que oscila entre 2,5 millóns de euros ata os 12 millóns. Neste plan falase do importante esforzo inversionista que a empresa ten que realizar para colocarse de novo no mercado, xa que a estación chegou ao fin da súa vida útil. De non levarse a cabo ditas inversións, a tendencia da estación é a desaparecer en breve, debido a obsolescencia, deterioro, peligrosidade e total falta de competitividade. Nas actuacións prioritarias atópase un sistema de inhibición artificial que cubra uns 2 km, 100 metros máis ou menos, esquiables de pistas. Os ingresos xerados da explotación da empresa na tempada de esquí representan o 65% dos ingresos totais. Os ingresos xerados no resto de produtos e servicios, como pode ser a hostelería, tendas, instalacións deportivas, dependen directamente da operatividade das pistas. Os incrementos registrados nos anos 2008 e 2009 debido á boa tempada de neve indican que aínda existe capacidade de captación de clientes. Recordemos que é a única estación de esquí de Galicia e que é a máis próxima aos principales mercados emisores, como Galiza, Norte e Portugal. Tamén atopamos as obras de legalización dos bungalós ou a construción dun albergue. Os bungalós, aparte de ser unha das fontes máis importantes de ingresos, cando hai neve, veñen funcionando desde os anos 70 carecendo da correspondente licencia municipal, polo que é necesario poñelos ao día facendo obras de reparación e adaptación á normativa actual e legalizando ditos inmobles. O importe sería de uns 500.000 euros e pasaríanse de 168 prazas a 94. Por iso, dentro do Concello de Trives e Manzaneda, vemos moito máis viable a posibilidade da construción dun albergue xuvenil con capacidade para 250 personas, adaptando as necesidades actuais. O coste de dita construción non terían que ser moi superiores ás obras antes citadas dos bungalós. Outro punto do informe de viabilidade fala dunha inversión de 200.000 euros na reparación do techo da piscina, cambio de cuberta e aireación, actualmente pechada polo importante deterioro que presenta. Como inversións secundarias, cabe destacar a mellor instalacións e servizos, modernización e actualización do aparta-hotel, cafetería, restaurante, etc. Todas estas inversións estarían condicionadas a que se realicen os anteriores, posto que delas non dependerá a viabilidade do proxecto. Dende os concellos queremos mostrar a nosa preocupación a que a estación se vexa forzada ao peche. A estación de montaña é un signo de identidade e motor económico de todos os galegos, da provincia de Ourense, das comarcas de Trives, Caldelas e Valdeorras, e sobre todo os concellos de Trives e Manzaneda. Creemos firmemente que é a Xunta de Galiza que ten que tomar as rendas da única estación de montaña que hai na comunidade e que é ela a que ten que captar novos inversores e facer unha xestión eficiente dos recursos que dispón Meixa para salvar a zona máis deprimida da Galiza do despoboamento total. Xa para rematar, pois agradecer o apoio mostrado nestes últimos días á Deputación de Ourense,
a diferentes medios de comunicación, a sindicatos e distintas asociacións da comarca e de toda a provincia. En primeiro lugar, que dende o día 10 de outubro demos traslado mediante unha comunicación interna ao resto de membros do Consello de Administración que hoxe vamos facer público o acontecido no Consello de Administración e na Xunta de Accionistas. Por tanto, están perfectamente informados desde o día 10. Nesa mesma comunicación interesábamos que ante a situación que está a estación, que se convoque urxentemente no prazo dun mes unha reunión urxente do Consello de Administración para tomar as medidas oportunas ao respecto. Salientar, como vimos antes no comunicado, entendemos que debe ser a Xunta de Galicia quen lidere este proxecto, un proxecto que entendemos de interese social. Non hai que entender Mesa como unha sociedade sin máis, mirar os seus números como resultados dunhas contas, como se foran dunha sociedade, unha empresa, unha SL, unha sociedade anónima. Dentro das propostas do informe de viabilidade e diferentes propostas, salientar que resulta dese informe que a estación é perfectamente viable. Como decía David, as diferentes propostas varían desde os 2,5 millóns hasta os 12.700.000, e o que está claro a resultas deste informe é que a vida útil da estación considera que está esgotada e que hai que facer unha serie de inversións, todas elas supeditadas a implantar un sistema de inmigración artificial. A estación, a vida útil de algunhas instalacións sí que está esgotada, porque algunhas levan máis de 30 anos sin facer unha reestructuración en profundidade, pero hai outras que se contan con mecanismos e con sistemas do máis moderno. Por exemplo, o sistema de telesilla, con un sistema desembragable que é punteiro en comparación con cualquier estación de montaña de neve de toda España. E en último término, simplemente comunicar que imos solicitar a colaboración da Universidade de Vigo para que elabore un estudio do impacto económico que ten agora mesmo a estación de montaña, as repercusións e consecuencias que tería o seu peche, así como as repercusións que tería económicamente se fixeran algunhas inversións dentro das opcións establecidas no plan de viabilidade. Creemos firmemente que os efectos directos, indirectos e inducidos da estación de montaña nos dous concellos, facendo extensible, como decía tamén David, as comarcas de Caldelas e de Valdeorras, incluso toda a provincia de Ourense, é algo que é perfectamente palpable. De feito, así o ven reconocendo a Xunta de Galicia, que reconoce abertamente a importancia que ten a estación de montaña para toda a provincia de Ourense. Entón, confiamos en que tome pulso desta situación e que no próximo Consello se adopten as medidas e sea a Xunta de Galicia, como dicía, que lidere ese proxecto de remodelación da estación de montaña para colocala novamente no mercado.